Buenos días a todos. Gracias ao xurado por otorgarnos este premio. É decir únicamente que máis alo das críticas que estamos atendo a ter os docentes nestes tempos, decir que se fan nos centros primaria, secundaria, etc., traballos de diferente índole e todos de moita calidade. A razón dándola a nosos profes, que traballamos moitas veces, moitas máis horas das que temos realmente no horario, non se nos agradece, sin embargo, non se nos critica. Moitas gracias. Agradecerlle aos compañeros do Instituto, ao xurado do FESCOLA por darnos este galardón, sobre todo aos alumnos e alumnas do Instituto da Fonsagrada, que sin eles non hubiera sido posible este traballo. E a Luis Pereiro por servirnos de inspiración tamén. Para ir acabando, sobre todo gracias a estes dous individuos. É un terceiro que este ano non está con nós, que se chama Evaristo, pero que bueno, foi tamén parte fundamental deste vídeo. E tamén a todos os compañeiros que axudaron a facer posible que agora isto se poida ver, vayas por onde vayas, meténdose en YouTube. E bueno, ao final, o que demostran xente como Sabela e como Rubén é que con profesores así, primeiro acabas odiando algo menos ir ao instituto, dan razón, non lle dá razón a aqueles que queren acabar coa escola pública, ou dúas opcións, ou teñen moito tempo libre ou tan mal da cabeza, porque... Bueno, moitas grazas.